Ola, son Noa e hoxe vou a falar do libro Esmorga, de Eduardo Blancoamor. Eduardo Blancoamor naceu en Ourense no ano 1897 e foi narrador, poeta e dramaturgo. Da súa vida podemos destacar que tivo amizade cos principais escritores galeguistas, Risco, Castelao e Otero Pedrallo, entre outros, e tamén con García Lorca. Ao inicio da Guerra Civil, el estaba en Bos Aires, onde traballou ás ordes do Goberno da República. Empezou a escribir con casi 50 anos. Entre as súas obras destacan La Catedral e el Niño, A Esmorga, Os Bíos Bardos e Xente ao lonxe. Regresou a España en 1966 e morirá en Vigo. E de que vai esta novela? Nunha mañá gris e chuviosa de inverno, Cibrán vai camiño do traballo como a calquera outro día, pero encóntrase cos seus amigos, o Bocas e o Milomes, que convencen para salir un rato. Primeiro van a un bar, onde empezan a beber, e despois continúan a Esmorga e van a un pazo, tamén a unha casa, onde entrarán a escondidas e causarán problemas. A partir de aí, a noite se descontrola. Pasan de taberna en taberna provocando discusións e escándalos alá onde chegan. A situación complícase tanto que empezan a ser seguidos pola policía, e o que empezou como unha simple saída entre amigos convírtese nunha noite larga e chea de polémicas. A obra reflicte como era a sociedade desa época. Os protagonistas utilizan esa esmorga como refuxio para esquecer os seus problemas e non enfrontarse á vida que levan. Teñen unhas moi malas condicións de vida, traballo, picapedreiros, a relación coas mulleres, prostitutas, e están marxinados pola sociedade. Así acurren o alcohol, a violencia e utilizan todos estes actos como liberación, rebelión, pero non cambian a súa condición. Cibrán é o protagonista, é unha persoa pasiva que se deixa levar e influenciar polos seus amigos, ten falta de voluntade e criterio para tomar decisións. Na noite de Esmorga sabe que non está facendo correcto e trata de poñerlle freo, pero ao final nunca marcha. Síntese culpable polos actos e por incumprir a promesa que lle fixera Raxada. Di que segue de festa porque non quere quedarse só con ese pensamento que lle causa dor e que o amola. O Bocas é o líder do grupo, unha persoa agresiva, que actúa de maneira impulsiva e violenta e parece dominar sobre os outros. Detrás de todo isto, síntese perdido, débil e é unha persoa moi vulnerable, que intenta ocultar unha vida moi mala. Compórtase sempre sen pensar e sen controlar as súas emocións, o que causa moito dos problemas que teñen os tres amigos ao longo da noite, pero prefire actuar con violencia antes de expresar como se sinte. O Milomes é outro elemento de causa, sempre está rindo, bebendo, cantando ou facendo parvo. Está á marxe, despreocupado, é reservado e misterioso e apenas fala. Exprésase rindo, sorrindo ou con frases curtas. É curiosa a relación que ten co Bocas, porque tanto poden estar pelexando como levándose ben. Teñen como unha relación de dependencia, sempre saen xuntos de Esmorga. A verdade é a segunda vez que leo este libro e gustoume bastante, recomendo sobre todo para adolescentes, para que saiban un pouco como era a sociedade e como se vivía naquela época, e sobre todo porque a veces parasta a pensar porque os protagonistas non acaban xa con esa noite e marchan para as súas casas. Pero ao final hai un vínculo entre os tres, usar alcohol á festa e estar xuntos para desafogarse, que non é unha solución, cousa que xa se intuía que non ia acabar ben.